thank you, Daniel, que realmente é o protagonista hoxe, é o peregrino número 1 do segundo aniversario deste albergue, que é un exemplo de colaboración. A verdade é que a veces en estes tempos parece que a colaboración entre administracións pois é complicada, pero neste caso pois foi unha colaboración fenomenal para que o albergue poida funcionar. É unha modalidade de albergue que funciona moi ben, porque é un albergue de donativo xestionado por Agacs, pero quero agradecerle sobre todo ao Concello esa visión que tuvo desde o primeiro momento na importancia que era dar acollida aos peregrinos que facían o Camiño de Inverno. A acollida está no ADN do Camiño de Santiago. Sin acollida e sin hospitalidade, pois este camiño que ten máis de un milenio non seguiría sendo o que é un camiño universal, que este ano recibiu máis de 530.000 peregrinos que recibiron a Compostela, pero nós, con un sistema que temos de medición de peregrinos, calculamos que son máis de 700.000, e a verdade é que ver como todos, por un lado, as institucións, por outro lado, a iniciativa pública e a iniciativa sin ánimo de lucro, pois traballa para que o camiño se faga grande, e un camiño que, como quen dice, acaba de nacer, a pesar de que este ano cumple 10 anos como camiño oficial de Santiago, pois a verdade que é unha grande satisfacción para nós, que somos os encargados de xestionalo. Sabedes que nós temos unha rede de albergues que son 77 albergues públicos en toda Galicia, pero tamén hai outros modelos de xestión, hai máis de 300 albergues privados, e tamén pois hai albergues de donativo. Sabedes que agora tamén a través do Ministerio de Cultura se está propoñendo a acollida como ben mundial de inmaterial, a acollida dos peregrinos, a acollida xacobea, e aí estamos traballando todos. Eso penso que vai ser algo moi importante, que teña esa categorización, esa categoría dentro do camiño, e ao fin e ao cabo pois todos facemos acollida, todos facemos máis grande o camiño, e este camiño de inverno que cumple 10 anos, pero prácticamente é un recén chegado. Desde a Xunta de Galicia, a Axencia de Turismo de Galicia, que ten as competencias do mantemento do camiño e tamén da súa promoción, pois, bueno, no Concello da Rúa salientaría pois esta actuación de mellora da estructura do albergue, que consistiu pois, bueno, en que sea máis acolledor en canto a calefacción e tamén en canto a confortabilidade. Tamén pois, a posta en marcha desa oficina de acollida na Capela de Santo André, que haberá que dotar, verdad, a Asunción agora nunha segunda fase. E tamén pois, quero anunciar que ao mellor tamén xa o sabedes, porque está a información pública, a mellora de 2 tramos dentro do Concello da Rúa, nun plan que temos de quitar o Camiño de Santiago pois, das vías nas que vai parello a vías que son en vías nas que hai circulación con vehículos a motor. Concretamente, investiremos máis de 300.000 euros en 2 tramos. Nun que a nós nos parece perigoso, entre a igrexa da Nosa Señora de Fátima e a parte onde está o aserradeiro da Figurria, e vamos facer un camiño complementario que vai ir desde evitando esa zona de Barreais, vai subir hasta a Casa Grande, vai cruzar a Nacional 120 no acceso que hai ao Barranco Rubio, e vai ir por a marxe dereita da Nacional 120. É un caso como o de Vilamartín, no que anunciamos que hai un tramo peligroso, pero que queira facer o novo tramo vai o ter sinalizado, como facemos en Vilamartín, en San Miguel do Teiro, onde habilitamos pois, un
un tramo complementario que vai por riba da Nacional 120 e evita esa Costa dos Pinos na que é difícil actuar. E ademais, pois tamén temos outra actuación desde o que sería a Residencia dos Pinos ata a fábrica de Autoneu, creo que se chama agora, non, Autoneu. De xeito que se evitan ese tramo que está por riba do Parque de Bombeiros e despois por o 533, pois, bueno, vamos facer unha senda que vai paralela á vía, pero que vai facer moito máis segura a camiñada hasta sair do Concello da Rúa. E por outra parte, pois, bueno, estamos traballando tamén na comarca de Valdeorras. Recentemente inauguramos un tramo no Bañadoiro, en Vilamartín, que tamén eliminaba ese paso por unha estrada local, pero que iba moi paralela, que vai moi paralela á vía do tren, e o que fixemos foi levar o camiño pois máis preto da beira do Encoro de Valencia, que ademais de facilitar a camiñada, pois tamén é un recurso novo que ten o Concello de Vilamartín como paseo para os seus veciños. Vamos a actuar tamén dentro deste colexio e o que se está acondicionando son as antiguas cociñas, pero a verdad que dá un bo servizo. E tamén, pois xa Lalín, por poñer un exemplo, tamén vamos mellorar nesa converxencia entre o camiño de inverno e a Vía da Prata. En Bendoiro estamos xestionando pois, tamén unha pasarela por riba da Estrada Nacional. Todo eso, un acordo que tivemos coa Asociación de Concellos do Camiño de Inverno que permitiu pois, bueno, que mellorar a xestión que ten esta asociación e tamén facer promoción do propio camiño. Recentemente pois, se gravou un documental que se vai emitir na televisión española e que é un acordo que probablemente renovemos próximamente, pois, bueno, fai que desde a Xunta de Galicia pois, estemos traballando para que o camiño de inverno pois, sexa cada vez máis recoñecido e sexa cada vez unha vía pois, máis transitada e que superemos pois, bueno, eses 2.800 peregrinos que tivemos o ano pasado que recibiron a Compostela, probablemente fosen máis, pois que cada vez se incremente e que Valdeorras, a Rúa nomeadamente, pois poida ser cada vez máis unha vila xacobea como ven sendo desde históricamente.